Que vas facer, Manuel? Nunca debiches ter guardado todo isto. Podía ter caído nas mans de calquera. Yo soy libre. Nada puede contener la marcha de mis pensamientos. Y ellos son la ley que rige mi destino. Como pasou de ser unha muller romántica, Intuitiva, triste, sumisa, a ser unha muller intelectual, filosófica, loitadora. feminista, É do que fala esta historia. é do que fala Rosalía. Libre es mi corazón, libre mi alma y libre mi pensamiento, que se alza hasta el cielo y desciende hasta la tierra, soberbio como Luzbel y dulce como una esperanza. No ano 1863, Rosalía é protagonista do capítulo máis importante do rexurdimento literario galego, a publicación do primeiro libro de poesía escrito na lingua propia do país, Cantares Gallegos. Dios, adiós, montes, adiós, regalos, pequeños, adiós, mis santos, meus sonhos, non cercados, nos vemos, miña terra, terra onde me criei, ordiña que quero tanto, figueirinha sembrante. Adiós, adiós, que me vou, hermiñas, o campo santo, onde me vais enterro, hermiñas, que viñei tanto, terriña que nos creo. Adiós, virse da Asunción, branca como un serafín, levamos o corazón, benidelle a Dios por mí, viña virse da Asunción, xa se ollen a la lonxe, as campañas de más, xa se ollen. Rosalía ergue a bandeira da loita social, dignificando a toda unha sociedade que estaba a ser aniquilada. Como Dios e a ninguén non máis que pensará despois. Eu xa non senti máis tormentos, soube o que era dor, soube só que non sei que me faltaba, en donde o cravo faltou, e seca, tive soidades daquela pena por Dios, este barro botar que volve o espírito, que non entenderá, Señor, este barro botar que volve o espírito, que non entenderá, Señor. Unha vez tive un cravo cravado no corazón, e non me acordo se era aquel cravo, era de couro, de ferro ou de amor. Este vaise e aquel vaise, e todos se van. Galicia sin homes quedas que te poidan traballar. A musa dos povos que vin pasaren, con esta dos lobos, con esta se ve. Os osos son dela que va desgradar. Hai dos que levan na frente unha estrela, hai dos que levan